Por que te faz enviar, cao dou dormio sempre me espertar, e fasme de gran coite sofredor, pois mela non me quere ver nen falar. Que me queres, amor? Soño coa primeira cereixa do verán. Sigo dicindo que o plan que tes co dombo ese non vai sair ben. Ti confía en mí. Non sei. Bueno, marcho a traballar. Adeus. Ata logo, querida sogra. Hasta logo, querida. Chao. Chao. Hasta logo. Que vas aquí tan cedo, Chino? Veño por comida para la calle. ¿Dónde está? Está ao lado dos coellos clavelés. Oye, gracias. Vémonos. Chao, vémonos. É de verdade? Non, é de mentira. Vos parece real? Valerá? Eu ainda así prefiro a recortada, que acojona máis. Non dombo, que a reportada imos parecer un yonquis e a xente despois vaise por moi nerviosa. A xente, cando se pon nerviosa fai cousas raras, é mellor que parezcamos uns profesionais. Bueno, e a mí iso tamén de ir coa cara descoberta non me convence moito, Tino? Dombo, os profesionais non van con carapuchas nin medias na cabeza, así non vamos parecer profesionais. Veña, vale, confío en ti. Gracias por confiar en mí. Por favor, señores, non se alarmen, isto é un atraco. Van a ganar, por favor, deixen ir. No, señor, agarre. Por favor. Ahora quero que nadie se mova de aquí en 10 minutos. Moitas gracias pola súa colaboración. Isto está indo demasiado. Sí. ¡Alto, dispara! ¡Alto, cabrón, dispara! Tienes que subir, chaval, eso de poner el pan. Lo siento en el acompañamiento. Dombo. Fango, lánzate de tú. Renta coa pasta unha casa con salón, vidreiras, un televisión diste de trintón, da hostia de pulgadas. Lárgate. Pero Tino, meu valente, como fuches quen? Soño coa primeira cereixa do verán.